Cabo da Cruz, Puebla e Esteirana regresaron do Campeonato Galego de Traiñeiras con medalla. Agora afrontan a competición nacional que se celebrará en Moaña. O Remo regresou para protagonizar o calendario deportivo da fin de semana coa disputa do Campeonato Galego de Traiñeiras que se viviu en Moaña. Os mellores equipos da comunidade deronse cita nesta competición, onde embarcacións da comarca conseguiron novos metais. Cabo da Cruz, Esteirana e Puebla finalizaron a súa participación facéndose con 4 medallas. Os muradáns non o tiveron fácil, pero regresaron de Moaña cun ouro na categoría mixta de veteranos. A Esteirana conseguiu impoñerse con autoridade a Chapela, a que avantaxou en 28 segundos para conseguir o campeonato autonómico. Cabo da Cruz quedouse a nada do título galego da competición absoluta masculina. A traiñeira vermella tivo unha disputada regata con Chapela, firmando ao mesmo tempo ao virar na primeira ciaboga. Os de Redondela tomaron a dianteira na seguinte, distancia que os crucenses non puderon recuperar, polo que finalizaron segundos a 4 segundos de Chapela. Co título de subcampións de Galicia no peto, Cabo firmou a súa clasificación para o Campeonato de España que se disputará novamente en Moaña esta fin de semana. O veterano masculino de Cabo de Cruz viviu tamén unha proba moi competida. San Bertolameu foi o líder dende o inicio da quenda e os boirenses mantiveron unha disputa de novo con Chapela polo subcampeonato. Ao final os vermellos finalizaron terceiros a nada da embarcación de Redondela. E o Club Remo Puebla deixou a súa pegada na categoría de veteranos. Puxeron fin a unha gran temporada conquistando o terceiro posto autonómico ao quedar detrás de Vila de Cangas e San Bertolameu.